Este é o renovado goberno da Deputación de Lugo, presidido por Darío Campos. Diríxense ao acto de presentación no que Campos tamén anunciou as primeiras medidas de execución do presuposto, que suporán unha inxección económica para a provincia de 11 millóns de euros nas vindeiras semanas. Unha das principais novidades desta reorganización é a vicepresidencia, a cargo de Álvaro Santos, que sumará a cooperación cos concellos ás áreas que xa levaba no actual mandato. No actual mandato, Álvaro xa era responsable de Emprego e Benestar, departamentos, sen dúbida, ligados á máxima cooperación cos concellos, pois o impulso do emprego e dos servicios sociais son prioridades dos veciños dos 67 municipios da provincia. Álvaro xa estivo á fronte da cooperación cos concellos no pasado mandato, poñendo en marcha iniciativas pioneiras nunha Deputación galega e dirixidas a todos os municipios da provincia. Novidade tamén a presenza no goberno da recentemente investida deputada Mayra García, que se encargará de levar as contas da Deputación. Como sabedes, Mayra tamén é alcaldesa de Trabada e é precisamente unha das primeiras medidas que levou a cabo neste concello foi a posta en marcha dun plan económico financeiro para cumprir cas obrigas orzamentarias que establece a legislación ás entidades locais. E logrouno en tan só 6 meses. Para elo reduciu os gastos correntes sin subir nin un solo ápice de presión fiscal aos veciños. Pilar García Porto será, a partir de agora, a responsable de Cultura e Artesanía e Pablo Rivera de Deportes. O novo organigrama do goberno presidido por Darío Campos queda do seguinte xeito. O novo vicepresidente Álvaro Santos asume cooperación cos concellos, emprego, benestar e igualdade. Pablo Rivera encárgase de innovación, participación cidadá, mocidade e deportes. Pilar García Porto é a nova deputada de Cultura e do Centraz. Mayra García asume a responsabilidade de Economía, Recadación e Facenda. E continuarán ao fronte das mesmas áreas que levaban ata o de agora Eduardo Vidal en Turismo, Argelio Fernández en Xestión Territorial, Miguel Ángel Sotuela, Goberno Interior, Lino Rodríguez, Medio Rural e do Mar e, por último, Sonsoles López Izquierdo seguirá a fronte de Medio Ambiente. Ademais, o presidente anunciou que tras a publicación onte no Boletín Oficial da Provincia dos orzamentos para 2016 comezará a súa inmediata execución con 4 medidas que suman 11 millóns de euros. A primeira, a concesión de 128 axudas por 1.400.000 euros a concellos e o tecido asociativo da provincia. Son as subvencións nominativas que inclui o orzamento, que sempre, ata hoxe, se anticipaban nun 60% a cantidade e a cantidade restante abogábase unha vez xustificada a actividade subvencionada. Tendo en conta a data na que nos atocamos, así como as dificultades económicas dos concellos e do tecido asociativo da provincia, decidimos anticipar neste ano un 80% destas axudas. Por outra banda, porase en marcha de xeito inmediato a execución do POS con 4,9 millóns de euros. Tamén nos puxamos en contacto cos municipios para que ao longo desta semana entreguen a memoria dos proxectos que queren levar a cabo. O obxectivo é aprobar esta listaxe de obras no pleno deste mes de xullo para a súa posterior e inmediata execución. Tamén está previsto que na vindeira Xunta de Goberno se aproben as bases para a concesión de axudas de atención a domicilio, que suman 1,5 millón de euros, e as que rexerán o plan de emprego para concellos de menos de 20.000 habitantes por 3 millóns.